Ola, temos claro que os diferentes climas conforman paisaxes moi variadas. No tutorial de hoxe imos falar da paisaxe oceánica. Comezamos! En tutoriais anteriores falamos do clima e do tempo atmosférico. Dependendo do que haxa en cada territorio, dará lugar a unhas paisaxes moi diferentes. E disto, das paisaxes, é do que imos tratar na clase de hoxe, concretamente da paisaxe oceánica. Empezamos coa paisaxe natural oceánica. A súa paisaxe natural está chea de vegetación moi abundante e variada. A esta zona chámaselle a España verde ou húmida. Os bosques son frondosos con abundancia de árbores autóctonos de folla caduca, coma os carballos e os castiñeiros. Tamén hai moitos piñeiros que se agrupan en piñeirais, aínda que estas árbores non son autóctonas destas paisaxes. Os prados rodean os bosques e son grandes extensións de herba que están verdes todo o ano. Son moi beneficiosos para a gandaría. No sotobosque hai fentos, fungos, toxos e sestas. Imos agora coa paisaxe humanizada oceánica, é dicir, a que foi modificada polo home. Na franxa costeira están as principais vías de comunicación e as cidades máis importantes, agás Santiago de Compostela e Ourense, que están no interior. Aquí podemos ver unha foto da Ponte de Rande. Aquí tamén están os principais portos comerciais, pesqueiros e de recreo e deportivos. Vemos unha foto do porto comercial de Vigo. As ocupacións máis importantes dos seus habitantes son a industria, o turismo e os servizos. Aquí vemos unha foto das Illas Cíes, que forman parte dun parque natural dos máis fermosos e visitados do mundo. O turismo ás veces degrada a paisaxe natural e isto é xustamente o que se debe evitar. A poboación rural vive tranquila en casas de campo
concentradas en aldeas espalladas polos diferentes concellos que conforman o territorio. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Como se chaman os lugares onde hai moitos carballos e castiñeiros? Onde hai moitos carballos, temos carballeiras. E nos outos atopamos moitos castiñeiros. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!